Aquí temos, compañeiros e compañeiras, amigos e seguidores da Senda do Moucho, unha espécimen das nosos ríos, das nosas ribeiras, das nosas pozas, dos nosos estanques, un Cordulegaster boltón, unha libeliña, unha esnido grande, que pola contra dos que son os chamados cabaliños do demo, o gaiteiriños, tamén que se lle chaman, pola contra estes cazan en voo. Son como os nosos falcóns dos insectos. Aletean por riba dos ríos, por riba, pois iso, das pozas, por riba de zonas moi estancadas, marismas de auga doce, cazando insectos, pequenas mosquiñas, pequenos insectos que ao pasar co seu voo rasante atrapan e devoran incluso no aire. As libeliñas e cabaliños do demo son odonatos, e os odonatos, a súa vida larvaria é moito máis prolongada que cando son adultos. Digamos que estamos na flor do insecto. Mentre son larvas, tamén cazan, son carnívoras ou insectívoras, e cazan incluso renacuajos baixo a auga, cazan pois larvas de tritóns, de anfibios e outros insectos tamén que van atopando no fondo dos estanques ou das pozas ou dos ríos. Cando chegan a adulto, pois están voando, intentando reproducirse e ao mesmo tempo cazando e establecendo moitos os seus territorios de caza ou os seus territorios de reproductividade. E aquí temos este Cordulegaster boltoni que acabamos de recuperar de enriba da auga, da superficie, pois que a era estaba empapado e agora o temos aquí secándose o sol ata que poida volver a voar. É unha fermosura de insecto. Os nosos falcóns da nosa entomofauna dos ríos, lagos e fervenzas. Unha preciosidade, verdad? Bueno, pois vamos a poñelo ao sol, a ver se pouco a pouco vaise recuperando e sigue o seu voo. Ata pronto.